Pues muy buenos días a todos y a todas. Gracias por acompañarnos en este Hotel Monumento San Francisco, en este foro en el que vamos a tratar de analizar la gestión, la planificación, el modo en el que entendemos ese uso que hacemos del agua. Con un reto, el del cambio climático, que está cambiando ese comportamiento del agua, está cambiando sus ciclos, así que esto exige que empresas, administraciones, municipios cooperen, innoven y tengan que asumir este reto, que va a ser hoy el elemento central de este encuentro, que vamos a emitir también a través de los canales de La Voz de Galicia. Esto desde aquí, además, desde Galicia, una región conocida hasta ahora por esa abundancia, ¿no?, de este agua que hoy traemos a debate. Esto ha cambiado, cada vez las precipitaciones son más irregulares. También aquí en Galicia nos enfrentamos a muchos capítulos de sequía cada vez más frecuentes y también aquí sufrimos fenómenos extremos. Es un reto, sin duda, es un tema importante, un tema que nos preocupa, que hoy traemos aquí a análisis, a debate de la mano de FACSA. Vamos a ir escuchando durante los próximos minutos a numerosos invitados. Vamos a analizar a través de un coloquio, además, cuáles son las inversiones prioritarias, los objetivos prioritarios, la colaboración que cada vez hay que estrechar más, como decimos, entre administraciones, entre empresas. Pero antes, y una vez ya les hemos agradecido a todos que hoy aquí nos acompañen, va a saludarles el delegado de La Voz de Galicia aquí en Santiago, Ignacio Carballo. Bueno, muchas gracias, María. Muchas gracias a todos ustedes por su asistencia a este foro de FACSA y La Voz de Galicia. Como periodista que soy, permítanme que me refiera brevemente a la responsabilidad que tenemos los medios de comunicación en el compromiso con la sostenibilidad. En estos tiempos de cambios tan vertiginosos que nos conducen a sufrir fenómenos climáticos extremos, como se explica con todo detalle en el informe centrado en los recursos hídricos que FACSA presenta hoy en este foro y que después se va a debatir. Esta responsabilidad, digo, es la esencia más pura del periodismo, que es contar con todo rigor la verdad de los hechos que atañen a las personas, a todo nuestro mundo, desde los ámbitos más locales hasta los globales. Esto, que debería ser una obviedad para todos, deja de serlo cuando la desinformación, manejada desde intereses oscuros y a menudo ocultos, pues campa a sus anchas hasta imponer, o al menos tratar de imponer como verdades incuestionadas, principios que contradicen las evidencias científicas. Los medios de comunicación comprometidos con la verdad y el rigor de la información que publicamos ejercemos el papel esencial de concienciar a la sociedad sobre las problemáticas que le afectan, y esta que hoy aquí tratamos, la gestión de los recursos hídricos frente a los desafíos de los riesgos climáticos, es una prioridad ineludible. Lo es sin ninguna duda para La Voz de Galicia, que aborda de forma constante sus temarios, ya sea a través de las ediciones impresas o bien en sus plataformas digitales, desde un periodismo riguroso, todo el amplísimo espectro informativo relativo al cambio climático y sus consecuencias. Es un periodismo ejercido por profesionales que no solo son sensibles con las problemáticas medioambientales, sino también especializados en esta materia y que están en contacto permanente con la más amplia variedad de fuentes expertas y con autoridad reconocida, ya sean científicos, responsables de las administraciones públicas o técnicos de los operadores que trabajan en este ámbito, operadores que, producto de su experiencia del día a día en la gestión de los recursos, como es en este caso los relativos al ciclo del agua, y por su propio trabajo en el ámbito de la investigación, nos aportan mucho en nuestra labor de mediadores ante la sociedad. En esta función esencial de informar y contribuir a sensibilizar a la sociedad, los medios de comunicación podemos hacer mucho más. Podemos promover un trabajo intenso de formación. Y así lo supo ver La Voz de Galicia, de forma pionera en España, al incentivar en las aulas la educación en todo lo que se refiere a la conservación de nuestros recursos y el respeto a la naturaleza. La Voz de Galicia lleva a cabo este trabajo pedagógico desde 1982, pasado ya mucho tiempo, a través de su programa Prensa Escuela y más específicamente desde 1997 con Voz Natura, una iniciativa de la Fundación Santiago Rey Fernández Latorre que cada curso escolar, durante todo el curso,
moviliza a miles de alumnos y profesores en toda Galicia para realizar proyectos de trabajo directo con los recursos naturales. Esta es la mejor manera de asentar la conciencia sobre el medio ambiente desde las edades más tempranas. Y en el curso, por ejemplo, en el curso que ahora termina, han participado casi 4.000 profesores y 80.000 escolares que han trabajado sobre el tema central, que este curso ha sido el de la crisis climática. Este esfuerzo informativo y pedagógico sería incoherente si la Corporación Voz de Galicia no aplicase las más estrictas normas de sostenibilidad a sus procesos industriales, si no utilizase energías renovables ni redujese o eliminase la generación de residuos. Además, nuestra corporación forma parte de la Alianza Galega polo Clima, la iniciativa de colaboración público-privada impulsada por la Xunta de Galicia, que, como saben, une a empresas y entidades con el objetivo de acelerar la adopción de prácticas de sostenibilidad ambiental para conseguir la neutralidad climática de Galicia a través del cumplimiento de los Objetivos de Desarrollo Sostenible y la Agenda 2030. En definitiva, compre intensificar todos estes esforzos se queremos avanzar no objetivo de acadar un mundo no que vivir comprometidos co medio ambiente, con menos emerxencia climática e cos recursos hídricos necesarios para a nosa vida. Sen máis demora, ten a palabra a alcaldesa de Santiago de Compostela, dona Goretti San Martín. Moitas gracias. Ben, pois moi bo día, delegado en Santiago de la Voz de Galicia, director de desenvolvemento de negocio de Facsa, delegada en Galicia, relatores, amigos e amigas. Falarmos hoxe do impacto do cambio climático nos recursos hídricos e falar dun dos grandes desafíos do noso tempo. A ninguén se nos oculta un desafío fundamental, un reto que temos que afrontar con convicción, con forza, con investigación, con actuación, porque a auga é vida, pero tamén é territorio, é saúde pública, é economía, é cohesión social, é capacidade de futuro. E cando o clima muda, a auga tamén cambia con el. Cambia a súa disponibilidade, a súa calidade, cambian os riscos e cambian as necesidades de xestión. En Santiago de Compostela, como é lóxico neste concello, nesta capital do noso país, sabemos moi ben que o debate sobre a auga non é abstracto, que ten que ver coa seguridade do suministro, coa protección dos ríos de maneira fundamental, coa drenaxe urbana, co coidado do patrimonio natural e coa adaptación dunha cidade histórica e episodios cada vez máis extremos. Non hai absolutamente cando alguén di existe ou non a emerxencia climática, vémolo, aí está, nestes episodios extremos que de cando en vez chegan e que se producen con realmente choivas intensas, con realmente episodios de calor, ondas de calor moi profundas, secas prolongadas, episodios de contaminación difusa que non son excepcionais, que non é un momento concreto, senón que aparecen e forman parte dunha realidade xa do noso día a día e temos que afrontalo con intelixencia, con rigor, pero sobre todo con anticipación. Veremos logo pois, ese resultado deste segundo estudo de Facsa que nos lembra algo que é esencial, que os fenómenos extremos están a poñer en risco non só a disponibilidade da auga, senón tamén a súa calidade, os ecosistemas e as infraestructuras críticas. E iso ten consecuencias directas, sabémolo, sobre a agricultura, sobre o turismo, sobre a saúde e, en definitiva, sobre a vida cotiá. Ninguén fica a marxe deste problema, mas non todos o sofren igual. As persoas máis vulneráveis, os territorios con menos capacidade de adaptación e os concellos con infraestructuras máis antigas, con infraestructuras defectuosas ou non modernizadas, teñen máis dificultades para responder. Por iso, esa é a primeira mensaxe que me gustaría compartir. A adaptación climática no ámbito da auga non pode basearse só en reaccionar cando xa hai un problema. Temos que anticiparnos. E iso significa planificar mellor, investir antes, coñecer os estudos existentes, coordinar máis e usar a información científica para tomar esas decisións públicas que sexan sólidas, que sexan rigorosas.
A segunda mensaxe é que a resposta ten que ser integral. Necesitamos mellorar as redes de abastecemento e saneamento, sabémolo ben, calquera de persoas que teñamos algún tipo de competencia sobre o territorio, reducir fugas, modernizar os sistemas de control, incorporar a digitalización e alerta temperá e reforzar a resiliencia das infraestruturas fronte a episodios extremos. Mais tamén temos que actuar sobre a propia natureza e facelo non só en determinados ámbitos, senón no conxunto do territorio. Recuperar humidais, restaurar ribeiras, protexer solos e favorecer a infiltración e a recarga dos acuíferos. A chamada infraestrutura verde xa non pode entenderse como un complemento, como algo que usamos de cando en vez, senón que é unha parte esencial da solución. Así o fixemos, por exemplo, nós no barrio verde da Pontepedriña. A xente que non pasou por ali convido a ir, que vai servir de referencia, ademais, para outras intervencións que fagamos, mellorando a capacidade de infiltración. Unha infiltración onde se aplican solucións baseadas na natureza, que a propia natureza pode infiltrar a auga, que esa auga acabe drenada e que acabe levándose directamente ao río, pero xa en perfecto estado. E, ademais, facendo que a natureza se meta na cidade, facendo que todo que é o parque, para quen coñeza a zona, o Parque Euxenio Granel, pareza que se está introducindo, incluindo xa nas propias rúas da cidade do barrio da Pontepedriña. A terceira mensaxe é que importa moito a gobernanza. A auga exixe cooperación entre administracións. Sen iso é imposible. Cooperación tamén entre concellos, entre concas, entre sectores, entre xeracións. Non podemos seguir xestionando o século XXI con inercias pensadas para un clima do pasado, para un clima do século XX. O estudo de FACSA insiste niso, en integrar o risco climático na planificación hidrolóxica, en reforzar marcos reguladores, en asegurar financiamento que sexa estável e que sexa sustentável. Esa é tamén a chave para garantir equidade, que o acceso á auga segura e de calidade non dependa para nada nin do código postal, nin da capacidade económica de cada persoa. No caso de Compostela, iso tradúcese nunha responsabilidade concreta. Protexer os nosos recursos hídricos como un activo estratégico da cidade, coidar a vacía, reducir a presión sobre o sistema, mellorar a eficiencia, combater perdas, preparar a cidade para choivas torrenciais e para ondas de calor, e integrar a adaptación climática nas obras, no urbanismo e na xestión diaria. Iso é importante, que iso se faga en todas e cada unha das obras que hai que afrontar. E tamén significa unha parte na que os medios de comunicación teñen unha importancia básica, educar e sensibilizar. Esa é a parte que lle corresponde a medios e que a Voz de Galicia leva tempo facendo e tamén hai que levar ao sistema educativo. A transición hídrica non é só técnica nin administrativa, é cultural tamén. Temos que construir unha cidadanía máis consciente do valor da auga, do custo real de malgastala e da necesidade de protexela. Cada litro aforrado, cada fuga detectada, cada espazo verde ben deseñado, cada decisión urbanística responsável suman na mesma dirección, dunha maneira transversal, non entendendo que iso se faga só desde un apartado, desde un ámbito concreto. E unha idea hai, para rematar xa, que me parece especialmente importante. A adaptación non debe ser un luxo nin unha opción, debe ser unha prioridade pública. O custo de non actuar sempre é maior que o custo de actuar a tempo. Esa é unha lección que nos está deixando o cambio climático e que deixa para todas aquelas persoas tamén que son negacionistas. No ámbito da auga, cando nos atrasamos, o que temos é un maior risco, un maior dano, unha maior desigualdade. Por iso, nós sempre desde Santiago queremos sumar unha mensaxe de responsabilidade e de confianza. Responsabilidade asumindo o cambio climático xa está aquí. Os seus efectos sobre a auga son reais, os seus efectos ao final no noso territorio son do día a día. E confianza tamén, porque sabemos que hai capacidade técnica, hai coñecemento científico, hai empresas, hai administración e hai sociedade civil tamén capaces de responder se traballamos xuntos, coa colaboración tamén, coa colaboración necesaria duns medios de comunicación que teñen que instaurar
o que son datos, instaurar o que é coñecemento científico fronte a moitas veces relatos interesados de negación. Remato cunha idea sinxela. Se a auga é unha condición para a vida, a súa protección debe ser unha condición para a política pública. Adaptarnos ao cambio climático no ámbito hídrico non é só unha medida ambiental, é unha política de saúde, de xustiza social, de seguridade e de futuro. Por tanto, estaremos moi atentas desde o Concello de Santiago de Compostela a todo o que teñades que decir. Sinto non poder quedar a toda a mesa seguinte, pero estarei moi atenta e logo vereina con tempo e con calma para tomar nota das conclusións que aquí tiredes. Obrigada e moi boa mañá. Grazas, alcaldesa. Como dicía, este é un dos grandes desafíos do noso tempo e os efectos son reais, non? Como tamén mencionaba. Vamos a ir ahora con la presentación dese informe que nos trae Facsa. Va a ser Jorge Morales, el director de Desarrollo de Negocio, el encargado de presentarnos todos los datos. ¿Cómo está evolucionando? Esta es la gran pregunta que hoy nos hacemos, cómo está evolucionando el comportamiento del agua y cómo esto afecta directamente a la planificación de los recursos, a las inversiones, a las infraestructuras. Un resumen el que nos va a ofrecer él enseguida. Nos quedamos muy atentos a esto, así que un aplauso para él. Jorge Morales, adelante. Bueno, muy buenos días, muchas gracias a todos. Gracias a la alcaldesa por la introducción, gracias al periódico La Voz de Galicia por hacernos esta invitación, por supuesto, Roy, director de Aguas de Galicia, presidente de Confederación Hidrográfica, miembro del Consejo de la Comisión Ejecutiva de la FEGAM. Muchas gracias a todos por invitarnos. No sé si nos conocéis todos, pero bueno, Facsa, quiero deciros que es una empresa del sector de ciclo integral del agua, con más de 150 años de historia. Una empresa familiar, llevamos gestionando servicios desde hace, como decía, 150 años, posicionados en toda la geografía española. Una empresa que también pertenece a un grupo que también es familiar, es un grupo que se llama Nealis, que tiene más de 7.000 empleados y que prácticamente la mayoría trabajan en el sector del medio ambiente. El agua para Facsa pues lo es todo, casi como para nosotros, es imprescindible. Y nosotros desde Facsa hemos querido devolverle al agua parte de lo que nos está dando. Lo hacemos a través de actividades como puede ser esta o la elaboración de este estudio que realizamos, en la que tratamos de poner al agua en valor encima de la mesa para que se hable, se debate sobre el agua. Se debata porque necesita un altavoz, porque es un tema de urgencia. Hay que tratarlo con cariño y trabajarlo. Nosotros, desde Facsa llevamos años trabajando en Galicia, diría que en la sombra, pasos cortos pero firmes y siempre con vocación de servicio y con vocación de largo plazo. Y fruto de este tema, por ejemplo, es nuestra última adjudicación y el inicio del contrato de la concesión de aguas del Concello de Foz. Un contrato a largo plazo en el que vamos a estar 15 años trabajando mano a mano con el ayuntamiento para darle a ese ayuntamiento pues, aquello devolverle la confianza que ha depositado en nosotros. Y es que esto va de largo plazo y el tema del agua también el tema cambio climático va a largo plazo. El cambio climático es una realidad que ya está aquí, creo que casi nadie lo puede negar. Y es una realidad que viene acompañada por una intensificación de los fenómenos meteorológicos extremos. Fenómenos meteorológicos extremos como las olas de calor que cada día son más numerosas y que aquí en Galicia también están sucediendo. Leía en prensa hace poco que en la pasada ola de calor, que ha sido hace prácticamente nada, Galicia era la tercera comunidad más afectada por este evento y que había habido 18 muertos relacionados directamente con este evento. Pero es que además están produciendo una intensificación de las temperaturas medias. El verano pasado, la EMET publicaba que el verano había sido el más cálido de la serie histórica, 2,1 grados por encima de la media. Esto significa que al final hay una acumulación de vapor de agua que se acumula en nuestra atmósfera y cuando se produce en las condiciones ideales, pues vienen las famosas danas, como la que ha sucedido en Valencia,
la que sucedió en Andalucía, pero también fenómenos como el invierno meteorológico más lluvioso de los últimos 25 años que ha sucedido aquí en Galicia. Por tanto, también está afectando aquí directamente. A la vez, el patrón de lluvias está cambiando. Es claro que no llueve como llovía y se producen sequías muy potentes, como la que hemos tenido, una sequía estructural que ha afectado a gran parte de España en los últimos 3 años, por así decirlo, hasta el 25, y que puso en jaque el sistema de abastecimiento de agua tradicional, incluso algunos de los sistemas productivos. ¿Cuál podría ser nuestro futuro inmediato? Sí, hoy se cumplen 10 años desde que empezó la sequía. Los embalses aquí están al 12% de su capacidad y los cortes de agua llegan ya a hospitales, escuelas y residencias. La tormenta que cayó el invierno pasado descargó en 36 horas más lluvia de la que caía en 3 meses. La ciudad colapsó. Sí, la situación es insostenible. Sequías, inundaciones, olas de calor. Todo esto era evitable. Bueno, está claro que este vídeo es ficción, pero que España fue el 8º país más afectado por fenómenos meteorológicos extremos entre el año 93 y 2022 y el 5º ese año 2022, según el estudio que realizó de riesgo climático el observatorio Germanwatch, no es ficción, es una realidad. Y es una realidad que, como decía antes la alcaldesa, ya está afectando. Y está afectando en la disponibilidad y en la calidad. Pero además también lo está haciendo en su gestión, en la forma de gestionarlo. La forma de gestionar el recurso hídrico es distinta. Está afectando en la planificación y está afectando también en la forma de gobernar, en la gobernanza de esta gestión. Y esto se manifiesta claramente en una menor disponibilidad de agua, en una mayor contaminación y salinización de nuestros acuíferos. También se produce, cuando se produce en la seca, se produce en ese estancamiento y esa proliferación de patógenos que se da en nuestro agua, que cuesta mucho más ponerla al servicio del ciudadano. Están produciendo graves daños en nuestras infraestructuras cuando suceden estos fenómenos, pero a la vez graves daños también sociales y económicos, que tienen que ver con la inseguridad hídrica, que afecta o impacta directamente en nuestros recursos productivos, como es la agricultura, el turismo y también, por supuesto, en la sanidad. La inacción frente a esta intensificación de los fenómenos meteorológicos extremos, lo único que puede traer es el encarecimiento de la factura de sus consecuencias. Por tanto, urge trabajar sobre esto. Por poner algunas cifras, que por lo menos alguien se lleve alguna cifra a casa, según la Agencia Europea del Medio Ambiente, en un estudio que publicó en el 2024, lo que hacía era estudiar exactamente cuál era el coste estimado que suponían todas las crisis climáticas que habíamos sufrido en España desde el año 80 hasta el año 23. Más o menos el coste que reflejó era alrededor de 95.000 millones de euros. Coste directo que tiene que ver con daños en infraestructuras, temas sanitarios, verdaderamente daños realmente producidos. Eso sin incorporar los daños que hemos sufrido en la Comunidad Valenciana por la DANA, que superan los 17.000 millones de euros. Pero es que además, a medio y largo plazo, los costes no son menores y tienen que ver con temas que nos van a afectar, como son los temas medioambientales. Temas medioambientales como es una pérdida de la biodiversidad, fenómenos de desertificación, erosión o gases de efecto invernadero, pero también institucionales. Problemas institucionales graves que tienen que ver con la tensión que sufre nuestro sector público para poder atender situaciones de crisis, que además se producen a veces fenómenos en los que se derivan recursos de áreas de desarrollo para utilizarlos en soluciones de crisis.
Y al final esto lo único que conlleva es una pérdida de la confianza de la gente en las instituciones públicas, ¿no? Y luego, por último, pues también temas sociales, ¿no? A medio y largo plazo. Se están produciendo migraciones climáticas, hay problemas de desigualdad en acceso a agua, también se están produciendo pérdida incluso de empleo y, sobre todo, competencia por el recurso. ¿Dónde va la última parte del recurso hidráulico o hídrico cuando éste escasea, ¿no? Si va a turismo o va a un sistema productivo, ¿no? Entonces, España se enfrenta a una situación de retos muy, bueno, no es que sean muy complejos, pero porque son conocidos, pero requieren solución. Y los retos, pues, son estos. El primero de ellos es una infraestructura que actualmente está obsoleta para poder hacer frente a la nueva realidad climática. Segundo, en una planificación que está basada en promedios históricos que no recogen las nuevas distribuciones de máximos que estamos ya padeciendo y que vamos a seguir padeciendo. Un acceso al agua que está marcado por la desigualdad social, pero también territorial. Y aquí en Galicia se sabe, hay casi 30.000 núcleos poblacionales, por así decirlo, y no es lo mismo dar agua o servicios de alcantarillado, servicios de abastecimiento en un núcleo rural que en una zona con más capacidad o una zona costera o urbana. Problemas de gobernanza porque al final la gobernanza está fragmentada y está limitada, y hay problemas de gobernanza entre los distintos niveles institucionales. Y bueno, yo creo que Galicia tiene un ejemplo claro, que es lo comentaba antes con el presidente de Confederación, ¿no? Pues en Galicia acoge 4 órganos de cuenca, ¿no? que tiene que gestionar y coordinar. La financiación es un problema clave, un problema que tiene que ver con que no hay una financiación constante y en muchos casos es reactiva. Cuando sucede una crisis se le enchufla, por así decirlo, dinero. Y por último, pues una anticipación que a veces es limitada, y que en ocasiones pues falta un poco de cultura del riesgo. Nosotros en el informe hemos tratado de darle solución a estos retos, hemos estudiado cuáles eran los casos de éxito que habían afrontado algunos de estos retos y cómo lo habían solucionado, y hemos tratado de hacer un pequeño decálogo. Hemos tratado de poner 10 propuestas de mejora que tenéis en el informe, en el resumencito, con el fin de intentar poner sobre la mesa cómo podríamos mejorar esta situación. El primero de ellos es integrar el riesgo climático en la planificación hidrológica. Lo que decía anteriormente, tratar de recoger esas distribuciones de máximos y que sirvan para el diseño. Debemos modernizar y actualizar las infraestructuras hidráulicas, que sean capaces de ser resilientes frente al cambio. Debemos garantizar una financiación sostenible, planificada y constante, que nos permita invertir o tener la inversión necesaria para hacer las actuaciones que son precisas. Debemos fomentar una gobernanza del agua que sea coordinada, cooperativa e inclusiva, que haya una única voz entre las instituciones para dar una única solución. Proteger y restaurar nuestros acuíferos, nuestros ecosistemas acuáticos, porque esos son la fuente de nuestros recursos hídricos. Debemos impulsar la eficiencia y la gestión sostenible de la demanda, aprovechar cada una de las gotas de agua que tenemos. Debemos incorporar criterios de justicia social y equidad que permitan ayudar a los sectores que son realmente más vulnerables. Por supuesto, debemos debemos proponer la innovación, la tecnología, el conocimiento como pilar fundamental para desarrollar nuevas soluciones. Y luego, desarrollar sistemas de alerta temprana que nos permitan anticiparnos a lo que es estas situaciones de crisis. Y yo creo que aquí en Galicia se está haciendo bien con temas como el sistema de alerta temprana Merlín. Y por último, pues sensibilizar y educar a la población, que la respuesta sea común. La sociedad debe de conocer
esta problemática para que la respuesta al cambio climático sea accesible a todos, ¿no? Y ya con esto, simplemente terminar, para nosotros lo tenemos claro, lo que es el riesgo climático está ya afectando a los recursos hídricos, es un reto estructural que tenemos enfrente. Como decía la alcaldesa, tenemos el conocimiento, tenemos la tecnología, lo tenemos todo. Quizá falta inversión, financiación, pero entre todos debemos poner encima de la mesa estos medios y darle solución. Y nada más. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Jorge. Nos ha puesto deberes con esos retos, infraestructuras, planificación, gobernanza, financiación, anticipación, alguno que otro más, y los vamos a comentar ahora, como les decíamos al inicio, en el coloquio que vamos a abrir enseguida con los 4 invitados a los que voy a presentarles ya, que nos acompañan ahí en primera fila. Roy Fernández Añón es el director de Augas de Galicia. Un aplauso para él. Gracias. José Antonio Quiroga, presidente de la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, gracias también por acompañarnos. Luis Basiero es director de Saneamiento y Depuración de FACSA. Gracias, Luis, también por incorporarte a esa. Y Blas García, que es miembro de la Comisión Ejecutiva de la FEGAM y alcalde de Ames. Gracias a los 4. Aplauso para que, bueno, os vayáis animando porque lo dicho, decía que Jorge Morales ha puesto deberes, la realidad, al igual que ha hecho también la alcaldesa en su primera intervención. El problema ya está aquí, es urgente, ¿no? Decía la alcaldesa que un desafío urxente que hai que enfrentar, así que, bueno, davos a man, imos ir coñecendo o que se pode facer en materia de inversións, de cooperación, ademais, entre administracións, papel tamén importante da empresa, para escoitarvos a todos en primeiro lugar, así unha intervención moi rápida dende cada un dos ámbitos que hoxe aquí representades. Cal diríades que ese impacto principal, o que máis nos debe preocupar? Comezo co director de Augas de Galicia, deste impacto real que vimos ademais a través deste informe que ten xa o cambio climático nos recursos hídricos de Galicia. Bueno, creo que as premisas xa se puxeron co informe en riba da mesa, non? Ao final estamos ante eventos climatolóxicos cada vez máis extremos. Ao final, estadísticamente, ves que a choiva, bueno, aquí fala do 10%, nos manexamos datos do entorno ao 5%, quizáis aquí, pero sí que é certo que chove de maneira desigual e discontinua. Co cal, se eso lle sumamos a nosa singularidade, polo menos en Galicia Costa, con cuncas, con vacías moito máis pequenas, cunha cultura, como decía tamén a alcaldesa, diferente, na que parece que hai moita auga e en realidade non temos capacidade de almacenamento suficiente para todo isto concentrado en pouco tempo, cada vez máis demandas industriais, de actividades económicas, turísticas e demais, e con outros usos adicionais, pois eso fai que a tensión cada vez sexa maior, non? Entón, todo ese traballo que se leva feito moito tempo, non é que se deixara nunca de planificar, nin de intentar anticiparse, se tensiona cada vez máis, porque se está a sumar, eu sempre digo, un doble efecto, non? Imos mellorando en cousas, imos tendo redes cada vez mellores, imos tendo atención a todas estas evidencias maior, pero tamén máis tensión na demanda. Entón, temos que traballar a doble velocidade. Parece que non é suficiente, non? Que este desafío aínda é importante para afrontar entre todos. Presidente, como ves impacto? Bueno, bo día. Eu un pouco collendo testigo de Roy, efectivamente, a problemática está aí, parece que non ten un fin fácil, tal como xa se expoñía antes. Por qué? Porque na medida que vas investindo, que vas implementando medidas, aparecen outras novas, non? Esa é unha cuestión, e, por exemplo, agora falo da nova directiva europea do ano 24, que nos fala de unha contaminación emerxente, unha contaminación distinta que vai haber que tratar nas nosas edades. Antibióticos, medicamentos,
que non estaba encima da mesa e que empeza a estar ahora encima da mesa. E iso vai a supor casi como volver a empezar outra vez de novo. Feito este matiz, bueno, aquí tamén hai que decir que estamos nun país, inda que pequeniño, por decirlo en términos así moi coloquiais, o noroeste peninsular é un país moi variado. E non é o mismo as necesidades nunha Galicia dun clima oceánico que nunha Galicia interior. Estamos falando, a mellor, a nivel de precipitacións, de unhas diferencias de 1.400, 1.500 litros metro cuadrado a día de hoxe, e noutras partes estamos en 900. E é o mesmo país. Polo tanto, as solucións tamén teñen que ir, de alguna maneira, da man do lugar, do territorio deste país dos 1000 ríos. Antes falastes aquí de negacionismo. Eu non estou de acordo que o negacionismo este á baixa. Non. Hai un negacionismo moi activo que, lamentablemente, pois hoxe parece locomotora neste mundo. Ojito, E logo hai un negacionismo pasivo que non reconoce a xente, pero que é o da comodidade. E é moito máis fácil, pois nada, darlle un botón, estar sentados e non ser conscientes, e non quero entrar en algo tan complexo como os centros de datos, como a inteligencia artificial, que a todos nos encanta, e non queremos ser conscientes do que eso implica, non? Logo, volvendo á realidade do país, oiga, eu me encontro aínda frecuentemente e calquera de vos. Non, a auga cae do ceo, é un regalo, é gratis. Eso sociolóxicamente aínda está inmerso no noso ADN cultural e social. E iso ten despois unhas consecuencias moi potentes á hora de actuar, á hora de planificar, porque non é só a administración. Ou logramos implicar o tecido social e facelo partícipe das solucións, ou as administracións que están facendo moito, que se está metendo moitísimas medidas, que moitísimos cartos, pero eso non é suficiente se o tecido social non se pon, por así decirlo, se remanga e se pon na labor de colaborar. Por iso eu considero que este foro é moi acaecido, porque hai que sacar o tema da auga do cenáculo, por así decirlo, de expertos, políticos, especialistas, e leválo á sociedade. Ten que permear, o tema ten que permear e temos que ser todos axentes activos na solución. Bueno, non quero estenderme máis. Porque Si non sigo... Sí, temos moitas cuestións. Luis, como ves tú el escenario actual aquí en Galicia? Me vais a perdonar que no hable en Sí, gallego. vamos a cambiar. Lo entiendo sí. perfectamente. No, lo entiendo perfectamente. No, pero no te has bueno, perdido nada, ¿no? que Del discurso. No, para nada. Además me lo sé, me lo sé. Bueno, pues poniendo el foco en el saneamiento y depuración, yo diría que no deja de ser una infraestructura climática más. Es decir, yo veo necesario y crítico que se entienda que toda la infraestructura, llámale climática o del ciclo urbano del agua, empieza en el monte y acaba en la ría. Es decir, no podemos disociar las redes de saneamiento y depuración de lo que es el ciclo urbano en sí. Entonces, cuanto más cariño le pongamos en este sentido a las redes y a la capacidad de las depuradoras, menos sufriremos en los episodios climáticos que estamos viendo y sufriendo, ¿no? Estamos hablando de la inundación, del colapso de la red, de los vertidos en los puntos de desbordamiento que hasta la aprobación del nuevo reglamento de dominio público hidráulico parecía que no estaban, ¿no? Teníamos la concesión del punto vertido, pero no la autorización de vertido de los puntos de alivio. Entonces, dentro de esta labor de concienciación o de puesta en la sociedad de lo que es el ciclo integral del agua urbano, pues ese saneamiento y depuración, darle, porque además siempre ha sido lo olvidado, ¿no? Al final es la tubería de agua residual que va por debajo de la calle y siempre ha sido un poco la niña no bonita, ¿no? del ciclo urbano, pero sin embargo para los efectos climáticos de avenidas, lluvias, también pensemos que cuando en época de sequía no hay una dilución de las redes, y las redes en España, y no es excepción Galicia, tiene una red unitaria, si va muy llena, lleva mucha parte de pluvial, pero si va muy poco llena, tiene muy poca factor de dilución y eso provoca
unas reacciones bioquímicas que hacen que haya más corrosión y más problemas, ¿no? Entonces, a mí, en este punto, me gustaría pues eso, poner en valor, digamos, la red de saneamiento y depuración, ¿no? Como una infraestructura climática más perteneciente al ciclo urbano del E dende agua. a FEGAMP, Bueno. que visión tedes compartides sobre como está impactando todo isto aquí en Galicia? Bueno, eu creo que primeiro deberíamos de, primeiro felicitar polo traballo que fixo Faxa. Eu, no decálogo coincido plenamente no que poñe, non? Pero eu creo que deberíamos tamén de situar o que é o escenario de Galicia, non? Os 313 concellos que temos en Galicia, que cada un ou a gran maioría teña unha situación totalmente distinta. Aquí estamos falando de modernizar, de telexestión, de moitas cousas que son moi importantes, pero que hai moitos concellos que non teñen os servicios máis básicos aínda que poder prestar. E non digo concellos pequenos, digo concellos grandes. O sea, o meu concello, por exemplo, hai sitios onde non temos aínda saneamento. Poucos, pero algún queda. Ou onde non hai traída de auga municipal, non? Co cal, o que nos temos que plantear é o que temos. Estos retos están moi ben, os estudios están moi ben, pero eu creo que desde os concellos o que temos que facer é ver o futuro, pero ver o futuro como podemos chegar a eles, porque os concellos, ademais, sabemos a situación que hai hoxe en día, de que non temos máis funcións, máis cousas que facer dos os recursos, non? As competencias que nos dan son moitas, pero os recursos económicos son moi poucos. Entonces, o que temos que plantearnos é como os concellos podemos empezar a traballar e a creer realmente no ciclo integral da auga e podemos empezar a mellorar. E que todos os veciños e as veciñas de todos os concellos podan ter o básico, saneamento e abastecemento, porque ademais despois hai que coñecer Galicia en profundidade, non? E hai moitos núcleos, hai desde os concellos que temos ciclo integral da auga, ou que temos empresas municipais que o xestionamos, ou que hai concesións que o xestionan. E despois hai incluso propias asociacións ou mancomunidades ou comunidades veciñais ou de asociacións que se dedican eles a xestionar a súa propia auga. Co cal eu boto en falta realmente, primeiro, que haxa unha coordinación institucional, o que se fala da gobernanza, que haxa unha gobernanza onde nos sentemos realmente Xunta de Galicia, Augas de Galicia, FEGAN, que representa a todos os concellos e as diputacións, nos sentemos e fagamos unha planificación de verdade da situación de Galicia. O que lle chamamos un plan director dos concellos, que cada concello ou algúns o facemos, pois que fagamos un plan director das necesidades que temos en Galicia e que temos os concellos, e porque ao final son as que acaban tendo os cidadáns. E se coincido en algo que é básico, que se dixo e se repite, que é concienciar a cidadanía, concienciar aos consumidores, concienciar aos veciños e as veciñas de como se produce auga. Se fala normalmente, se fala habitualmente, pois, de que os nenos das cidades non saben de onde ven a leite, que pensan que ven dun brick e que non saben que ven dunha vaca. Facéndose un pouco de demagoxia ou tal, a xente realmente, os veciños e as veciñas, saben como se produce auga, sabe o custo que ten de levar a auga dunha captación que se empeza a facer nun río a donde lle chega a casa e despois o que depuramos, o que acaba indo á depuradora. Eu creo que non coñecen a maioría da xente cal é a realidade dun ciclo integral de auga e creo que é necesaria facer moita pedagogía. E iso eu o resumo porque creemos que é o importante e sempre o reclamamos así desde a FEGAN, que é a coordinación institucional, a gobernanza e o traballo conxunto entre as distintas administracións que inciden no ciclo integral da auga. Imos ir a este presente, co presidente da Confederación Hidrográfica, Miño Sil. Toda esta realidade que estamos comentando, este impacto climático, estes fenómenos extremos, como está afectando xa a disponibilidade de auga, aos caudais, nesta zona que represente? Bueno, en principio, na nosa cunca, o impacto un pouco seguindo o que nos comentaba antes Roy, as precipitacións aínda non revelan unha baixa alarmante. Estamos nunha media de 1.190 litros metro cuadrado, nas últimas décadas estáse detectando unha perda máis menos de 8-9 litros metro cuadrado por década, non parece alarmante. As previsións do CEDE, sin embargo, nos falan de a medio plazo, 10 anos, 15, dunha perda en torno ao 10%, 7-9%, en concreto falan eles, claro, aí
xa estaríamos falando de máis de 100 litros e iso sí vai ter moito impacto. A día de hoxe sí hai unha realidade constatable, aparte dese efecto lixeiro nas precipitacións ou unha tendencia ao descenso, que é o incremento da temperatura, medio grado na última década. Eso é moito. Parece un pequeniño detalle, pero é algo que ten moita relevancia porque indo incrementando, si todos o notamos, o efecto temperatura, que é a tarxeta de visita máis clara que temos dese cambio climático. Vai afectar nos caudais, hai que ter en conta que a meirande parte das vilas captan a auga de ríos e mananciais, entón viuse no ano 22, última seca, na última seca na nosa cunca, afectou a 49 concellos que chegaron a estar en situación de alerta ou incluso de emerxencia. Alerta e emerxencia son os niveis que implican xa xestión. Hai que cortar auga aos veciños, hai que ou unhas horas ou uns días, etc. E iso no período anterior de finales do século XX, entre o 80 e o ano 2000, só houve un episodio de seca. Entre o 2000 e o 2025, 6 episodios. É un dato bastante revelador, e por aí vamos. De momento, claro, volvemos ao outro, a xente ainda temos ou ten a inercia de hai que auga a 1000 ríos, auga ben gratis, chove, tal, e non quere ser consciente, porque ser consciente implica traballo, e é máis cómodo ser inconsciente. E falaremos tamén diso, desa conciencia que debemos mellorar todos. Aínda que, bueno, a situación é como plantexa o presidente, esas notas positivas que daba ao inicio, pero aquí estás a falar moito desa planificación necesaria de anticiparse para garantir que esa capacidade hídrica pois non desemboque pois noutros puntos, que se vive noutras rexións. Sí. Cales serían as actuacións A planificación é básica, e o decía antes aquí o meu colega, hai unha ferramenta que é a millor ferramenta que poden ter as administracións, que é a planificación hidrolóxica. Porque aí non só hai un estudio sobre a situación, non só hai unha diagnosis, senón que hai unha proposta de medidas e esas medidas conlevan investimento e, por tanto, levan un orzamento. Planificación hidrolóxica Miño-Sil, último ciclo no que estamos, 22-27, 321 medidas, 440 millóns, o día de hoxe casi o 60% executado. A planificación hidrolóxica, que debe ser transparente, que, bueno, pues habría que incidir moito máis en que a xente participara, incluídas as administracións locais, porque as administracións locais, ao final, tal como decía o seu representante, son as que van a sufrir os embates deste cambio climático e, tal como decía, non hai unha preparación suficiente. Hai que pensar que 170 concellos dos 313 están por debaixo dos 3.000 habitantes, pero é que na nosa cunca predominan concellos por baixo dos 2.000 habitantes. Hai 31 por baixo de 1.000 habitantes. Bueno, onde vai esa administración local a facerlle frente aos retos, aos desafíos que nos trae este novo marco climático de precipitación e temperatura? Bueno, pois aí, evidentemente, volvemos ao de antes. Só a cogobernanza, só a participación vai facelo posible, pero aí non vale que eu chame ao meu colega, por decirlo en términos coloquiales, temos un problema e nos atendemos, el atende aos nosos requerimentos, nós facemos o contrario. Aí, no tema da gobernanza, hai que institucionalizar reunións. Non vale decilo, porque iso o sabemos todos. Hai que institucionalizalas e habrá que ver a periodicidade. Eu non sei se cada 6 meses ou cada 12 ou o tempo que sexa, pero justamente teñen que reunirse as administracións implicadas, non só as de CUM. E xa que está falando de planificación en Augas de Galicia, aproveitamos este tema. Como mudou esa planificación en Augas de Galicia atendendo isto que estamos comentando, que o clima varía, que o clima cada vez é máis extremo, como cambian eses modos de traballar? A planificación
tense que adaptar precisamente a eses rectos, non? Nos, ao final, mobilizamos moitos recursos máis aló do que é a normativa e o que decía Blas antes. É certo que de Europa chega que todos os concellos teñen que publicar, por exemplo, as perdas nas súas redes, que se debe penalizar desde os organismos de vacía por esas perdas nesas redes. En Augas de Galicia non se está a facer así. O que se está intentando adaptarse tamén a esta realidade e mobilizar recursos, moitos recursos europeos, para, por exemplo, que os concellos coñezan precisamente esa realidade tan diferente que decían desde a FEGAMP. Se levan mobilizado durante varios anos varios millóns de euros para facer auditorías das redes, para identificar cales son os puntos principais nos que se debe de actuar. E unha vez que se actúen neses puntos principais, mobilizar recursos adicionais para facer xa actuacións máis ambiciosas. Eso se está a facer ano tras ano. É unha maneira non só de paliar ese déficit económico, sino tamén, cada vez que lanzamos unha liña de axudas, o facemos para cambiar o concepto, para cambiar a cultura, para cambiar esa percepción. Porque, ao final, se non é con eso, precisamente os concellos non acaban de chegar a poder resolver os problemas. E na parte técnica, precisamente, na falla de profesionalización, máis que na falla de profesionalización, vou correxir, porque profesionais hai, e moi profesionais, pero falla o número de persoas que pode estar. Intentamos tamén colaborar con todas as entidades que poden aportar, sexa o coñecemento a través das universidades, sexan os profesionais que xa están nos concellos ou os que se queren incorporar, e a través dun concepto que é a Escola da Auga, que non é só formativo, non é só para trasladar esos conceptos básicos da xestión, sino tamén para ter espazos de convivencia, espazos precisamente de colaboración continua. Porque instrumentos, como decía aquí Quiroga, o que xa os temos desde hai tempo. O plan hidrolóxico está, nós estamos continuamente actuando, todos os organismos de vacía, cos plans de xanamento. Nos agora estamos inmersos no seguinte ciclo do Plan Xeral de Saneamento de Galicia, no que collemos toda a información que nos aportan os concellos, sentámonos cos concellos a nivel provincial, a nivel despois cada un deles, e se marca unha folla de ruta moi clara. Que pasa? É certo que despois as necesidades son moito máis das que agora mesmo cos recursos, e digo, incluso cos recursos que se siguen mobilizando de Europa, que chegará un momento que o mellor non nos hai. E que o que nos veñen dicindo de outros países, imos ter que pagar cada unha a tarifa do que consumimos. Entonces, polo menos o que queremos é ter en riba da mesa dun xeito continuo, dun xeito constante, cal é a folla de ruta a seguir, ter esa colaboración e poder adaptarnos cada vez con maior rapidez, con maior celeridade ás necesidades que temos. En esa adaptación, que se está a facer, por exemplo, control desas fugas, digitalización, telexestión, porque é un avance importante para mellorar todo isto, e xa que estábamos falando desa zona Miño-Sil, unha dobre pregunta ao director de Augas de Galicia tamén. Cales serían as zonas máis vulnerables aquí en Galicia? A ver, no marco da digitalización nos o concebimos como un instrumento básico, pero como un instrumento, vale? Como algo que ten que contribuir a que esa profesionalización na xestión da auga se materialice. É importante ter datos para tomar decisións, non? Eu creo que o decía tamén no informe, ao final, se non tes información non vas poder tomar a decisión correcta. E o facemos en doble vía tamén. Parte deses recursos que mobilizamos para as actuacións de reducción de fugas van asociadas a instalar na parte baixa, na parte de distribución, contadores e medidores por parte dos concellos. Pero despois, aproveitando tamén fondo europeo, se acaba de chegar a máis de 30 concellos e sentar sobre todo bases para poder incorporar o resto de concellos de Galicia nunha plataforma de xestión na que todos os sistemas en alta, o que é a captación, esa potabilización e os primeiros depósitos de distribución estén totalmente monitorizados para controlar volumes, para saber onde estamos perdendo ou onde non, e controlar tamén parámetros de calidade, que se está a falar tamén de que todos estes episodios extremos non só influyen nos volumes disponibles, sino tamén na calidade. Entón, digamos que temos unha doble vía de actuación. Mobilizar recursos directos aos concellos, axudalos, pero tamén sentar as premisas. Non nos dedicamos só neste PERTE tan ambicioso que houbo da auga, que está a punto de finalizar para a digitalización, non nos quixemos quedar en somente poñer instrumentos, aparellaxe. Porque sabemos que ese aparellaxe nos vai aportar moitas cousas, pero probablemente quede obsoleto en pouco tempo, non?
con todo o que evoluciona a tecnoloxía. O sea, que quixemos poñer as bases, eses alicerces, dunhas plataformas de xestión que nos permitise ir incorporando toda esa nova metodoloxía que apareza e sobre todo, toda a información para podernos colaborar cos concellos e con eses profesionais que se vayan incorporando para contribuir a paliar esa falla de recursos. E zonas máis vulnerables, que me preguntaba tamén, bueno, non é o mismo unha vacía que outra. A verdad que nos reivindicamos unha xestión conxunta porque agora concebimos que, agora que hai os 100 anos, se celebran os 100 anos das confederacións e da unidade de Cuenca, que é básico para a xestión dese recurso, reivindicamos tamén que todo o territorio, e o territorio galego, que non ten que ver diferencias entre o que pasa ao carón dun río ou doutro. Pero é certo que hai diferencias, por exemplo, na capacidade de almacenamento que pode haber nun embalse na Miñosil ou en Galicia Costa, non? Con cuncas moito máis pequerrechas, con moita máis dispersión, cuns períodos de retorno entre que chove e chega auga ao final á costa moi poucas horas comparado con eles, con máis precipitación, co cal podemos estar sometidos a episodios de precipitacións, bueno, e de inundacións máis intensos. Que pasa a nivel de sequía e a nivel de consumo de auga? Que temos tamén o 44% do territorio, o 70% da poboación. E con uns usos xa non tan de interior, máis industriais, con moita máis demanda. De feito, nos levamos varios anos, non con episodios de seca en sí, pero sí con episodios de escaseza, nos que decretamos prealertas por exceso de demanda, tanto turística como de usos industriais que conviven con esa presión ao longo do verán. Pasou e pasará de novo, porque, como vimos, choveu tanto nos primeiros meses que non vai chover nos seguintes e probablemente volvamos a estar na zona do Lérez ou na zona do Anllóns volvendo a decretar en breve o mellor situacións de escaseza na que temos que intentar ver como paliar precisamente esa demanda. Choveu tanto este ano que o que dicía antes o presidente da Confederación Hidrográfica, non? Cantos non dixeron iso de que despois que me digan, non? Que hai sequía ou que, bueno, que está impactando isto do clima tamén. Acabámoslo de ver nestes últimos meses. Aludía o director de Augas de Galicia á importancia desa cooperación, ao papel dos municipios. Blas García, como representante xa aquí da FEGAM, aínda que mencionaba tamén o seu municipio, a súa realidade, ao fío do que comentaba antes, cales serían as principais inversións para os municipios esas grandes dificultades coas que vos atopades? Bueno, eu que non estou dicindo de que non se fagan investimentos ni se este colaborando. Eu que reclamo é máis coordinación, máis diálogo. Falaba Quiroga de reunirse todos, unhas datas, non sei con canto tempo, non? Eu creo que sí é necesario reunirse. Eu creo que debemos de xuntarnos, de falar e de ver as necesidades reais, porque isto non é un problema nin ideolóxico, o problema dos concellos, nin é un problema xeral, pois, que ten o Concello de Ribeira, que ten o Concello de Ordes que está aquí, que ten o Concello de Santiago ou que ten o Concello de Ames. Cando falamos de fugas, as fugas se producen por unha razón, porque as tubaxes, os sistemas están moi anticuados. Estamos falando de que se fixe unha previsión no seu momento, cando se fixeron os saneamentos e os abastecementos, nunha época moi concreta para dar uns servicios a un número de poboación. Por desgracia, non todos os concellos de Galicia medramos. O exemplo está o que dicía Quiroga, concellos pequenos de 2.000, de 1.000 habitantes. Hai outros que sí medramos, afortunadamente, pero son infraestructuras que veñen de fai moito tempo. Que tamén é certo, e tamén temos que recoñecer os que pasamos pola política ben xeral, no seu momento, que pois si temos que apostar entre invertir nun asfaltado dunha rúa ou nunha humanización dunha rúa e de facer un saneamento, bueno, pois vamos a apostar por facer un investimento nunha rúa porque se vai a ver máis do que se ve o saneamento, non? Tamén temos que dicilo. Pero, bueno, o que temos é que coñecer a situación da rede. E a rede, cando falamos aquí de tecnoloxía, digitalización, bueno, eu creo que hai moitos concellos en Galicia, a gran maioría, que eso da digitalización e da tecnoloxía lle sona cando chegará eso, mimá, en que século queda eso? Porque a realidade é outra moi distinta. A realidade, pois non sei, o Concello da Baña, que queda cerca do meu, por exemplo, non ten depuradora.
tiñamos un proxecto, ademais conxunto, que ao final se descartou por varias razóns que eu acabo de entender, pero temos que baixar ao máis miúdo, non? E creo que, a pesar dos traballos que se fan de Augas de Galicia, que non os nego, se están facendo de auditorías e todo eso, creo que temos que ir un pouco máis abaixo, non? Porque o problema ao final o estamos xenerando todos, porque ao final todos compartimos as redes, todos, e ao final o saneamento ou cando hai uns malos hábitos acaban indo ao mesmo sitio todos, que son os ríos, e acabando contaminando. E ao final eso vai de uns a outros. Sufrimos nós aquí, se está arreglando a depuradora de Santiago, houve un fallo creo que foi no mes de outubro, quen o sufreu? Santiago non, o acabamos sufrindo o Concello de Ames, o Concello de Rois, o Concello de Brión, porque foi todo polo río abaixo. Entonces, eu creo que debemos de baixar á realidade. Está moi ben eso de fondos europeos, non todos podemos usar entrar nos fondos europeos. Eu creo que debemos de coñecer a realidade de verdade de cales son os concellos de Galicia e como están para poder de verdade actuar neles despois. Polo tanto, polo que comenta, hoxe que falamos de retos e desafíos, un dos grandes, dende o punto de vista da FEGAM, para xestionar esta emerxencia hídrica sería mellorar a coordinación entre administracións, porque parece doado de solucionar a priori. O primeiro a gobernanza, que se fala. Sentarnos e falar e ver a realidade. Eu creo que necesitamos, a pesar dos traballos que se fan, e Augas de Galicia ten moitos datos, eu creo que necesitamos saber cal é a realidade de cada concello, de maneira pormenorizada. Nós podemos facer un plan director en Ames, pero non todos os concellos o poden facer porque non teñen recursos nin medios para poder facelo. Seguramente que Faxa estaría encargado, ou non sei se facedes ese servicio, pero que se lle encarguen traballos nos concellos. Pero hai que ter os medios para poder pagar esos encargos, esos plans directores, saber a realidade dos concellos. E despois ver a posibilidade para ir mellorando, non? Sin duda, a concienciación social é super importante, pero despois hai moitos retos máis. Pero primeiro coñezamos a realidade, invistamos, fagamos investimentos nelas e adaptémolos ás realidades no momento que estamos, incluso planificación de futuro, como se está facendo cada vez que tens que facer unha actuación no entorno, pois xa se fan estudios a 50, 100 anos e hasta 500 anos que se di, 500 anos, mi má. Bueno, pois, oye, son estudios que se van facendo e é necesario saber o que vai a pasar no futuro para poder ir adaptando tamén esas infraestructuras que vayamos facendo. Unha cosa só, a digitalización non é só un ordenador e un panel con moitísimos controis e moi avanzados, non é ter o coche do futuro, é poñer aquí un caudalímetro, aquí outro, e saber se polo medio se perde auga. E iso poden facer na Baña, en Ames ou incluso na Coruña. Roi, eu non veño aquí para discutir, desde logo que estamos tal. Non é discusión, Blas, é decir, temos que ampliar todo. Oístes, eu digoche que a realidade... O concepto do asfaltado... A realidade... Eu estou representando a FEGAN. Se estuver representando ao Concello de Ames, podríache decir todas as cousas que facemos en Ames, que creo, ademais... vou a presumir un pouco así, creo que somos un referente, ti o sabes, nós municipalizamos o servicio da auga, do ciclo integral da auga, en 2 anos tuvemos 1.300.000 euros de beneficio, co beneficio que dá auga, que acabamos reinvertindo, bueno, ti sabes todo, nós estamos facendo un plan de digitalización porque entramos nun PERTE e estamos colaborando con vos tamén, poñendo estacións de aforo, nós mesmos para saber cales son esas zonas problemáticas. Eu falo da FEGAN, falo de Galicia, dos concellos de Galicia. Ti chegas a un concello pequeno de 1000 habitantes e lle dis que poña os caudalímetros, que os poña el e che vai a dicir, hombre, mira, é que non teño nin interventora para que me firmo o RC ou secretaria. A realidade dos concellos de Galicia, conto cheo aquí, pero, se che digo, calquera dos que estamos xa pode dicir cal é a realidade da maioría dos concellos de Galicia. Eu só digo que, sin entrar en polémicas, que non é o caso, non, pero que intentamos baixar o máis abaixo que podemos. E precisamente, como somos conscientes de que falta xente, polo menos non establecer eses teitos. Non hai tanto teito, porque ao final, cando un concello pequeno non chega, se non chega unha deputación, podemos chegar nós con certa axuda. E para instalar ese caudalímetro ou para decirlle o que se pode facer, existen empresas e está Augas de Galicia ou a Confederación detrás para poder colaborar. O que falta a veces é perder ese medo a decir non son quen ou non teño recursos. Non, chamemos a porta e pidamos axuda. Pero nós intentamos ver cal é esa necesidade. Un segundo, eu cando falo de gobernanza non falo de gobernanza solo da Xunta de Galicia e os concellos,
Polo medio temos outras institucións. Está as diputacións. As diputacións, a súa obligación fundamental é atender aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes. Co cal, ao mellor, o que hai que facer esas reunións entre Xunta de Galicia, diputacións, FEGAN, digo FEGAN porque representa a todos, incluso o Goberno do Estado, facer esas reunións e tamén saber cada un o que ten que facer. En Ourense, a Diputación de Ourense fai un traballo que non fan outras diputacións, as outras diputacións de Galicia, pois ao mellor o que as diputacións tamén se teñen que comprometer a unha parte do seu orzamento ou unha parte destes plans provinciais de obras que fan que vai destinado ao ciclo integral da auga. Con eso xa avanzábamos moitísimos. Si dos 300.000 euros que lle dan ao Concello de donde sea, lle din 100.000 telos que dedicar ao ciclo integral da auga, xa vamos avanzando moito. Eu, por eso, cando falo de gobernanza, falo de todos os niveis, non xunta concellos só. Bueno, como non va a generar, ¿no? Debate, polémica, un asunto tan trascendental como el que estamos hoy aquí abordando. Pero de innovaciones tecnológicas nos puede hablar y mucho Luis Basiero de Facsa. Por esas cuestiones te pregunto, pero también por esas inversiones, las prioritarias, para seguir modernizando las redes, que es un asunto que también se ha comentado. Bien, yo aquí, viendo también, es más parecido a la realidad nacional de lo que parece. O sea, quitando las grandes urbes, en el resto de autonomías en España hay mucha dispersión y mucho ayuntamiento pequeño. Somos un país de ayuntamientos, ¿no? Lo digo porque es común a todo el territorio nacional, el tema de gobernanza. Y ahora entro en las tecnologías un poco, pero también quería hacer el matiz pero habéis dicho Blas y Roy, de la digitalización con sentido. Es decir, nosotros hemos ejecutado un PERTE en una depuradora de una urbe como Sevilla, en la que hemos instalado sondas ya de nitritos, nitratos, amonio, carbono orgánico total, recirculaciones, hemos hecho un gemelo digital superior al control, pero también en pequeños municipios hemos puesto en la captación principal un medidor de caudal de canal abierto que no hace falta ni prácticamente electricidad, quiero decir, y las dos son actuaciones de PERTE. Entonces quiero decir que al final esa digitalización efectivamente es desde lo que tiene que aportar es valor y conocimiento, ¿no? Valor y conocimiento. Y de hecho, en soluciones digitales, la primera es, por supuesto, salvado este primer, digamos, cuello de botella de decir, vale, necesito tener un mínimo dato para poder gestionar, es monitorizar y sensorizar, pero la siguiente es gestión del dato. Porque ahora vamos a tener miles de millones, cuando digo miles de millones, son miles de millones de datos que tenemos que saber que el dato es fiable. Y eso significa poder calibrar la sonda, saber que está bien instalada y de hecho, ya hay lugares donde está apareciendo la figura del instrumentista para acometer todo esto, ¿no? Porque claro, al final, si también ponemos un dato, si no teníamos nada, hay que saber que ese dato es fiable. Entonces, claro, la digitalización no pensemos solo en el gemelo digital, en los centros, es la digitalización con sentido, ¿no? Una vez, si tenemos esa gestión del dato, modelicemos, y eso en las redes de saneamiento es crucial, pero ojo también ya después de modelizar viene la simulación, ¿no? Que es ya, vale, ya tengo mi modelo y voy a probar escenarios, me va a caer tanto. Intentemos calibrar, que en eso nosotros incidimos muchísimo, ¿no? Y en temas de el entorno ya de la EDAR, en el que hay procesos bioquímicos muy específicos, oye, calibremos quiere decir, midamos que efectivamente lo que está dando el modelo es correcto. Y puede ser una sonda de sólidos suspendidos, puede ser una medición puntual de amonio, ¿vale? O sea, tampoco nos vayamos a, pues yo te simulo esto. No, que esto tiene su proceso y su protocolo, ¿no? Y con el protocolo enganchaba, porque al final una cosa es digitalizar y la gobernanza que estamos comentando aquí, los sistemas que más nos funcionan a nosotros son los que tienen un cierto modelo predictivo, pero los que enganchan esos datos con planes de emergencia o sistemas de alerta temprana, ¿vale? Y con la gobernanza de ese dato y, por tanto, con los protocolos. Es decir, hay que pensar antes de que llegue la ocasión de saber quién ve qué dato, para qué ve ese dato y qué decisiones adopta. Entonces, frente a eventos extremos, véase una inundación, deberíamos de preparar, ensayar y trabajar los protocolos de actuación, ¿vale? Porque al final parece que estén definidos, pero, y tenemos un ejemplo,
En los datos que hemos puesto en el informe que ha explicado Jorge, ahí no estaban incluidas ni la Dana de Valencia, ni la Dana de Baleares, ni las avenidas que hubo en Madrid que se inundó la depuradora de Valdebebas, ni las sequías de Cataluña, ni la sequía de Andalucía, en la que íbamos a potabilizar el Guadalquivir. Cataluña ya tiene un plan para hacer 2 estaciones regeneradoras prácticamente anexas a las potabilizadoras. O sea, todos esos costes no estaban. Lo digo porque lo acertado en ese sentido de que venía, ¿no? Y en todos estos momentos, en uno de esos episodios, nos pilló a nosotros en una estación de bombeo que elevaba para tratar el 40% del agua residual del municipio, y hubo un momento de indecisión, hasta que no vino la UME y dijo, no, hacemos lo que dice este señor. No nos permitieron como operadores, nosotros sabemos que somos los operadores, que no somos dueños de nada. Tuvo que venir la UME a decir que el grupo electrógeno se ponía aquí, donde decían estos señores que era... Y lo pongo como ejemplo simplemente, ¿no?, de un momento crítico y en el que esto debería estar ensayado. Tener claras esta gobernanza, ¿no? Quién tiene cada uno y estos protocolos en base a los números cuya calidad tenemos que haber testado antes. Y ofrécenos alguna cuestión concreta, algún aprendizaje concreto, lección aprendida de esos territorios en los que operáis, ¿no? Sí. Esas grandes lecciones que quizás podamos aplicar también aquí en Galicia. Pues, a ver, yo creo que una es diseñar, operar y pensar ya en los extremos, no en las medias. Ya no valen el 5Q, no, ¿cuánto me va a caber en la depuradora o en el colector y cuánto se va a salir? Y para eso, por ejemplo, nosotros hemos desarrollado una línea de estudio, ¿no?, que es los CFDs, Computational Fluid Dynamics, ¿no?, que es fluidos puros y duros aplicados precisamente a los sistemas hidráulicos, pero para conocer y calibrar cuánto cabe en el tubo y cuánto cabe en la depuradora. Porque antes casi valía el medio, ¿no? Entonces, llevar a ese extremo y tener claros... Yo soy muy fan del análisis de riesgo, ¿no?, con un enfoque multirriesgo. O sea, ya no es solo el riesgo, hay que tener riesgos de las personas, el ambiental, pero hacer ese análisis de riesgo para, una vez visto ese caudal máximo y cuánto caudal por escorrentía me puede entrar por todo, pues ver cuáles son las instalaciones más críticas y hacer redundancia, hacer refuerzo de esas instalaciones. Al fin y al cabo es anticipar, ¿no? Es ser más proactivo y menos reactivo en este sentido. Que cuesta, porque cuando no tienes el problema, pues tu quehacer diario y tu día a día te lleva a ese día a día, pero toda esa anticipación, si tienes un conocimiento que es susceptible de tener un evento extremo, pues es fundamental. Os voy a pedir no brevedad, lo siguiente, para cerrar con un titular por parte de cada uno de vosotros y pensando en ese futuro, en ese presente, pero también sobre todo en ese futuro. ¿Qué decisión tomaríais, qué anotaríais ya como compromiso básico para que esa realidad que plasmaba Jorge Moraes ese 2080, ¿no?, en ese vídeo, no se haga realidad? Blas. No. A parte da gobernanza e por parte da FEGAN, o que digo que aquí queda o noso compromiso de manter todas as resultanzas que sexan necesarias para poder mellorar a situación. Eu creo que sensibilizar a cidadanía é fundamental para que outras persoas non pasen a ter esos problemas de agua e, polo tanto, sexan vulnerables. Luis. Inversión y digitalización inteligentes. A ver, el presidente de la Confederación Hidrográfica, ¿con qué se quedaría? Fundamental. A institucionalización das reunións entre as administracións para poñer en común a planificación previa á xestión e logo a concienciación, pero a concienciación me gustaría engadir que debería formar parte do currículum educativo, sobre todo primaria e secundaria, sin excluir a universidade e cunha parte práctica. É fundamental. E o director de Augas de Galicia?
Non, creo que temos que xestionar mellor a información para ser máis eficientes e máis rápidos na toma de decisións, que eu creo que é básico. Bueno, pois interesantísima esta mesa sen dúbida de análise que nos ofreceron esos 4 convidados. Grazas por compartir o voso coñecemento, a vosa experiencia e as vosas reflexións aquí con todos nós. Blas García Fegam, Luis Basiero, Facsa, José Antonio Quiroga, Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Roy Fernández, Augas de Galicia. Grazas aos 4, aplauso para eles. Trátase diso, non? De aprender e dirnos ademais aquí con reflexións ante un asunto capital como este. Vai pechar esta xornada que organizou La Voz de Galicia hoxe aquí en Santiago de Compostela coa colaboración de Facsa, a conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez. Con ela imos coñecer tamén cales son esas prioridades nesta materia de recursos, de xestión da auga e tamén do ámbito máis sostible da Administración Autonómica. Conselleira Ángeles Vázquez, aplauso para ela. Moi bons días a todos e a todas. Moitísimas gracias por terme convidado e parabéns. Parabéns a Facsa e parabéns a Voz de Galicia pois por poñer en riba da mesa un tema que non nos ten que asustar, donde ademais os responsables temos que escoitar. Oxe que cheguei a tempo, pois puiden estar nesta mesa. Si non, efectivamente, sempre pido as conclusións, pero hai algo fundamental que considero oportuno e moi necesario abordar o tema da auga, pero falamos da auga, falamos da planificación, falamos dos retos de futuro, falamos do presente, incluso podemos falar dos erros e tamén desa cogobernanza que é fundamental nunha Galicia que non deixa de ser singular. Dito isto, reflexións que nos levamos e tamén preocupación. Unha preocupación de cara ás xeracións futuras. Ben, é certo que me din que houve unha parte que foi catastrófica e eu que digo que está o cambio climático non para abordalo agora, sino para abordalo agora, mañá, pasado mañá e de cara a un futuro, pero sempre con unha visión que é o traballo e dar solucións a algo que non nos ten que dar temor, pero sí é certo que temos que facer as reivindicacións necesarias. E sendo parte pois de a Xunta de Galicia dentro do que son as reivindicacións é que hai que priorizar. E esas priorizacións teñen que partir dos concellos, teñen que partir, efectivamente, das diputacións, da Xunta de Galicia, do Goberno Central, e facerlle entender a Europa que moitas veces a singularidade dunha zona nada ten que ver con outra zona. E independentemente de que alguén dicía que non distaba moito a dispersión en Galicia do resto das comunidades autónomas, eu aquí pois sí que teño que facer unha puntualización. Efectivamente, non dista moito. A gran diferencia é que nós temos 30.000 entidades de poboación, a metade do que ten todo España, co que eso supón. A isto temos que engadir que en 86 concellos, que son os concellos do litoral, vive preto do 55% da poboación. Pero si analizamos Galicia Conca, aí temos o 70% da poboación. Pero Galicia non quere cidadáns de primeira e de segunda. Galicia quere cidadáns que teñan os mesmos servicios e para eso todos temos que ter as mesmas obrigacións. Dito isto, bueno, pois aféctanos o cambio climático, a nosa forma de vivir, a nosa economía, pero tamén a nosa saúde. E por iso é tan importante ter esa planificación. Unha planificación que non ten que partir, xa non pode partir só de os datos que temos a nivel histórico. Ten que ser unha planificación adaptativa ao que nos está pasando agora mesmo. E aí falamos de seca, porque tal vez vemos o raiolo xa no día de hoxe, porque estamos en xuño, pero tamén temos que falar de inundacións. E temos que traballar no inverno para o verán e no verán para o inverno, pero de xeito sucesivo, para pois amortiguar todo aquilo que nos poida vir, que non imos ser capaces de salvalo o 100%, pero sí temos que facer o esforzo necesario para que non nos condicione todo pensando nas persoas.
Se analizamos Europa, somos dos continentes que hai un maior quencemento. Si comparamos Galicia co resto de España, é certo que estamos en mellor posición, pero non por eso temos que dicir que hai un incremento pois das nosas temperaturas. Na década, falamos da temperatura non só da auga, sino a nivel xeral, cada década hai un incremento de 0,25 graus a nivel nacional. No caso de Galicia, 0,20 graus. Pero imos detrás, aínda que teñamos igual un pouquiño máis de tempo para afrontalo. Pero tamén, se falamos de estrés hídrico, ollo, porque en Europa está afectando aproximadamente o 20% do territorio e afecta o 30% da poboación. E aquí tamén nos afecta o estrés hídrico. Por lo tanto, ninguén nega xa que temos eses períodos cada vez máis prolongados de seca, de temperaturas altas, e ninguén nega que temos cada vez máis eses períodos prolongados tamén de choiva intensa que efectivamente caen 2, 3, 4, 5 días. Eso supón pois un agravio de como xestionalo, pero despois podemos ter meses como de xaneiro e febreiro en Galicia que foron tremendos e que nos afectaron, pero sabemos que quizáis o verán, aínda que se estiveran aquí os xestores de Meteo Galicia, os físicos e os matemáticos, eles sempre me din, conselleira, ti non podes falar do verán, ti podes falar de 10 días despois, o verán vai ser como sexa. É certo que aí sí que sempre recurrimos aos datos históricos, pero temos que pensar pois neses verán secos e, polo tanto, como podemos actuar. Polo tanto, temos que seguir traballando. As solucións a veces son globais, pero temos que aterralas en cada un dos nosos municipios. Hai perdas económicas moi importantes que están relacionadas coa seca. As empresas cada vez están máis preocupadas polo que poida vir. Aí falamos pois dos centros de datos, son grandes consumidores de auga, pero tamén os necesitamos e, polo tanto, debemos ter un equilibrio entre o recurso e entre o que é o noso futuro. E despois toca falar de Galicia. Galicia, que ten unha rede fluvial de máis de 30.000 kilómetros. Unha precipitación media, efectivamente, ao que o resto dos territorios da península. Pero xunto con iso, tamén analizar que temos 600.000 galegos que os seus sistemas de abastecemento son sistemas veciñais. Eso non nos ten por que asustar, non temos que ter un só sistema, pero eses sistemas temos que controlalos, temos que auditalos, temos que estar ao seu carón. Sabemos que hai sistemas que se encarga pois unha asociación ou organización que está envellecendo. Se non hai remuda xeracional, ten que estar a administración para salvar esa situación. E despois falamos de captacións. En Galicia temos 5.000 captacións inventariadas. 929 estacións de tratamento de auga potable e 156 depuradoras de gran capacidade. E a partir de aí tamén teremos que falar de saneamento autónomo. Non ten sentido que nunha aldea onde hai 5 persoas teñamos que levar unha canalización de non sei cantos kilómetros. Eso non é sostible nin económicamente, nin a través do territorio, pero sí existe tecnoloxía xa moi avanzada para as depuracións autónomas e non pasa nada. A conselleira ten a súa depuración autónoma. Vive nunha parroquia, vaille fantásticamente ben, e o único é que Galicia, Augas de Galicia no seu día, pois para ter esa depuración autónoma non vexades os quebradeiros de cabeza que me daban a min, non, a meu pai que o tiña ali de gardán e decía, estos señores creen que eu son o seu peón. A partir de aí, e como tiña a experiencia do Concello e a miña propia experiencia, cando cheguei dixen, isto hai que simplificalo sí ou sí. E é o que pretendemos facer con todas as líneas de axuda agora para ese saneamento autónomo. Hai que simplificar, senón é imposible chegar. E ollo, 25.000 kilómetros de colectores. E efectivamente,
Despois, os colectores, igual que calquer outro material, ao final é que hai que cambiálos, non nos queda outra, e iso ten un custo. E para iso debemos de facer as auditorías. E eu teño que dicir que avanzamos moitísimo. Un 70% dos concellos ten as súas auditorías feitas. Pero hai concellos que aínda non queren facer a súa auditoría. E crédeme que non é porque non poñamos o recurso en riba da mesa. A veces é que non queremos saber, temos que saber para poder actuar. E despois, xa o alcalde ou a alcaldesa de turno decidirá que facer, ou se a oposición pois exixe explicacións, seguro que é hábil para decir por que fai unha cousa ou non fai a outra, pero temos que auditar os nosos concellos, temos que saber de onde partimos e a partir de aí, bueno, pois reflexionar e seguir planificando. Os recursos económicos nunca van chegar a donde nos gustaría, pero sí é certo que estamos facendo esforzos moi importantes e eses reforzos ao final teñen que dar os seus resultados. Facémolo en cuestións tecnolóxicas, facémolo en ferramentas de xestión, facémolo a través de innovación, como proxectos como Innovaugas, como Aquatech, como o proxecto Merlín tamén para as inundacións, e aí chamamos a porta do coñecemento. Temos grandes empresas, grandes xestores, temos tamén moito coñecemento nas universidades e todos xuntos temos que ir da man. Tamén son necesarios os xemelgos digitais, pero non son suficientes. E dito isto, e xa para non enredarvos máis, o informe de Facsa, que morlín por encima, advirte que as infraestructuras diseñadas efectivamente para o clima do século XX xa non son capaces suficientemente de responder aos retos do século XXI. E precisamente por iso en Galicia seguimos invertindo en innovación e en avances. Ano 2026, 89 millóns de orzamento de Augas de Galicia son destinados única e exclusivamente á execución de obra pública e hidráulica. 65 millóns de euros deste ano ao ano 2030, única e exclusivamente para facer fronte ás inundacións. Temos exemplos que podemos testar este verán, é o caso de Carballo, pero foron 6 millóns de euros. E agora continuamos, estamos con Pontevedra, farémolo con Ponteceso, estaremos en Gondomar. De xeito paulatino, o que temos é que evaluar, priorizar. E dentro da priorización está o peligro da nosa poboación. Pero seguimos impulsando a reutilización de auga depurada, explorando novas fontes de recursos hídricos, estamos modernizando infraestructuras fundamentais para asegurar pois hídricamente a poboación. E hoxe podemos presumir de que o 80% das nosas masas de auga pois teñen un valor que nos calificamos de excelente. Galicia calidade, Galicia excelente, pero temos que chegar, sin dúbida, ao 100%. E despois están os vertidos. Unhas veces son accidentes, incidentes, outras veces son descuidos e outras veces, pois, son outra cousa. Fomos concienciando e ao final, pois, pasamos de que os puntos de vertido estaban nun 45% e agora están en un 6,2%. Pero temos que chegar ao 0%. Dito isto, as grandes civilizacións medraron o carón dos ríos onde había auga. Isto non deixou de ser así. E, polo tanto, sí que temos que estudiar e abordar que vai pasar coas grandes cidades, que vai a pasar coas aglomeracións de poboación, que vai a pasar naqueles grandes polígonos industriais, donde a industria cada vez necesita máis auga. Debemos de facelo con unha visión de futuro, pero sempre pensando nas persoas e sempre pensando que a auga é de todos.
Onte era o Día dos Océanos, houve unha morea de actividades, decir que, e eu decíalles ali aos cativos que berraban mares limpos xa, eu era un activista máis daqueles cativos, os mares, os océanos, a auga é de todos, non ten ideoloxía, todos temos que traballar arreo e xuntos pois conseguiremos esa Galicia máis verde, co mellor dos servicios, sendo conscientes de que temos un futuro comprometido, pero ese compromiso ten que vir de a man do recurso, a innovación e o diálogo. Moitas gracias. Grazas, conselleira. Ela foi a encargada de pechar este foro. Grazas a todos vostedes por acompañarnos, pola súa presenza, xa dicía o inicio do delegado de la Voz de Galicia en Santiago. Isto tamén nos compete os medios de comunicación, dicía a conselleira, é un asunto que debemos xestionar todos da man, así o amosaron ademais todos os nosos convidados, a todos, grazas por acompañarnos, por compartir este tempo con nós, grazas a Facsa, estades convidados ademais todos tamén agora a seguir compartindo uns momentos aquí con nós para seguramente que tamén compartir reflexións, compartir o moito que se dixo ao longo desta mañá. Grazas a todos por acompañarnos e tamén a todos os que nos seguiron a través da emisión que lles ofreceu La Voz de Galicia. Grazas e moi bo día.